Benvidos a unha nova edición de Vigo a Debate. En esta ocasión convocamos a nosa mesa política porque hai bastantes asuntos que tratar e como que sempre vamos xustos de tempo, pois imos presentalos xa. Comezamos coa exconcelleira do Partido Popular, Teresa Cendón, que tal? Moi boa tarde. Boa tarde a todos. Exdeputado BNG, Olaya Fernández da Vila, que tal? Moi boa tarde. Boa tarde. Tamén nos acompaña o xornalista e escritor Manuel Lorío, que tal? Buenas tardes. Buenas tardes. E tamén o exconcelleiro do Partido Socialista, Xulio Calviño, que tal? Moi boa tarde. Hola, boa tarde. Pois o tempo pasa rápido, xa levamos metade do mandato nos concellos de legislatura. No caso de Vigo, Abel Caballero supón chegar á maioría de idade, 18 anos seguidos de goberno. E vos quería preguntar unha especie de balance, centrándonos máis nestes dous primeiros anos desta legislatura, que balance podemos facer, se estáis satisfeitos coas políticas que se levaron a cabo nestes 24 meses. Así que, Xulio, veña, como do partido do alcalde... Ben, eu creo que prosíguese coa profunda transformación urbana que xa é unha sinal de identidade dos gobernos presididos polo alcalde. Creo que é unha profundización cada vez mellor que fai que Vigo sexa pois eslogan de moitas frases como a cidade con mellor Nadal, a mellor calidade de vida, a máis limpa de España, etc. etc. Eu salientaría dos dous últimos anos, porque van 4 mandatos e este vai pola mitad, o quinto, salientaría temas cruciais como a aprobación por fin do Plan Xeral de Ordenación Urbana, un plan que obviamente nos vai a traer un Vigo moito mellor todavía, hai grandes perspectivas na aplicación dese plan, e no tema de relacións humanas creo que hai algo moi importante tamén, que se recompuxo a relación co Celta. Felizmente o Celta e o Concello de Vigo volven a ser un unísono, nos auguran futuras victorias e futuras días de moita felicidade en Vigo. Eu das inversións salientaría obviamente a potabilizadora, que nos convirte, eso dos eslogans non está mal, a segunda potabilizadora mellor do mundo, a primeira de Europa, con unha inversión de 28 millóns, a renovación da praza elíptica, pero quizás a transformación máis grande, que é continuidade, é o Vigo vertical. Eu non me salientarei de salientar como un dos maiores éxitos dos gobernos de Abel Caballero, que é esa modificación do xeito de entender a mobilidade. Agora pódese salir a pasear con moita máis facilidade, porque sabes que aquelas costas que iban a deixar o teu alento pola mitad, pois van a ser moito menores con esa axuda que supoñen as escaleiras, os ascensores, as pistas deslizantes. Creo que é unha auténtica revolución no xeito de entender a cidade, que cambia a vida de todos os cidadáns, que acerca, por suposto, zonas que estaban moi alonxadas. Hoxe, entre Teis e o Calvario ou os Xoróns, hai 10 minutos, antes había 3/4 de hora. É unha auténtica maravilla. Eu creo que non se poden decir máis que cousas positivas. Supoño que a oposición salientará as negativas e procurarei poñerlle ese paréntesis ás negativas. Pois escoitemos a ver, Teruca. Bueno, a ver, eu quero comenzar. Dice Xulio que o goberno de Abel Caballero é un goberno transformador. Eu non vexo así. Eu penso que un goberno transformador é o de outros alcaldes, e para non ser de alguna maneira sectaria e que se me acuse de que, a miña opinión é unha opinión pera, vou a pôr varios exemplos de todos os ámbitos. O sea, transformador é o alcalde do PP, Torres, en Málaga, que despois de 20 anos
a Málaga non a coñece ninguén. Unha cidade que aquí conocíamos pola luz, o sol e a playa, e a transformou tecnolóxicamente, con empresas, con industria, con cultura, moitísima cultura puntera en España, e que ese turismo de sol converteuse agora en un turismo cultural. Mais no noso ámbito, alcaldes do PSOE, Xerardo Estévez transformou totalmente a cidade de Compostela, modernizou Compostela dunha maneira espectacular, e dende que deixou a alcaldía Xerardo Estévez non se viu ningún outro alcalde que fixera a transformación que el fixo na cidade. Paco Vázquez, pois penso que tamén é un alcalde transformador, que impulsou moitísimo a Coruña, con colaboración con todas as administracións, da man de todas as administracións, que foi quen, incluso de un desastre como de Bens, facer un punto de atracción turística. O sea, o vertedoiro de Bens convertiuse agora con un teleférico no punto de visibilizar a cidade, que é moi visitado. Tamén teño para o BNG, pois o alcalde Lores en Pontevedra tamén fixo unha transformación da cidade, el fixo unha aposta por unha humanización de pouco vehículo, de moito camiñar, de educación viaria, e teño que recoñecerlle que os cambios que fixo en Pontevedra, pois estéticamente son do meu agrado. Como contraposición, Abel Caballero non fixo esta transformación na cidade, desde o meu punto de vista, para nada. A nivel cultural, pois o descenso de 29 puntos no ranking, no Observatorio da Cultura. Somos a cidade por habitantes que estamos no número 14, sin embargo, en cultura invertimos os números, estamos no 41. Estivemos no 12, o sea, é un retroceso brutal a nivel cultural. Vigo Vertical, a min gústame, penso que é unha boa aposta o de Vigo Vertical, porque é un beneficio para as persoas con mobilidade reducida, para todos os vigueses, pero fundamentalmente para os de mobilidade reducida. Pero ten unha asignatura pendente, precisamente eso, favorecer os que teñen a mobilidade máis reducida. Unha persoa con silla de rodas non pode utilizar as escaleiras mecánicas que implantou Abel Caballero. E hai escaleiras que poden ser utilizadas por usuarios de sillas de rodas. Moitísima dificultade incluso nas rampas. Eu invito a que fagades esa observación. Non vemos nas rampas a usuarios de silla de rodas que vayan sós, van acompañados, porque ten o seu risco a incorporación. Entón hai que pensar en eso. Penso que esa é unha das debilidades do Vigo Vertical. O mantemento na cidade é a asignatura pendente. É deplorable, tanto no centro como nas parroquias. Os ardíes vemos que se arranxan e as malas ervas na semana seguinte están por riba das flores. No rural, cando visitas o rural, non falan de outra cousa, máis de que as beiras rúas están cheas de ervas, falan das dificultades que teñen. O rural está abandonado. Despois, un tema, esa remato, pero hai un tema que hai que destacar, que é o transporte urbano. O transporte urbano é o peor transporte urbano de Galicia. O sea, o que ten menos usuarios, o máis caro. Vigo é a cidade que ten máis vehículos por habitante. Eso é indicativo de que o transporte público é nefasto. Olaya. Mira, eu quería salientar tres ou cuatro cousas desta continuidade da política de Abel Caballero que dice Xulio, e que ademais é así, a valoración que podemos facer é de continuidade, incluso no que é a cuestión vertical, que sí, efectivamente, hai que recoñecer que hai moitas veces ascensores, escaleras ou rampas que teñen todo o sentido do mundo, outras veces non tanto, como a que se está montando ahora na miña rúa, que non sei por que se ten que montar unha rampa aí, porque eu que son coxa non digo nada e que se pode andar perfectamente, pero bueno, nos vai deixar sin aparcamiento e habrá que utilizar o parking público que hai na Plaza de Independencia. Bueno, pero eu quería falar concretamente da continuidade na política de servicios sociais. Continúa servicios sociais colapsado e, polo tanto, se tardan meses
en resolver problemas puntuais, problemas ademais básicos para a sobrevivencia de moitas persoas en situación de vulnerabilidade, de vivenda, etc. Porque os servicios sociais, desde que ademais se levan bastantes meses e anos falando os propios traballadores do servicio da necesidade de ampliálo e de reforzalo con personal para poder adiantar as cousas, e aí non se move absolutamente nada. Ao alcalde non lle preocupan os problemas humanos dos cidadáns e resolvelos con a axilidade que corresponde. O tema do amordazamento do espírito crítico da cidade. En Vigo non se pode criticar o alcalde. Bueno, eu podo criticar ao alcalde o que me dé a gana, porque eu non dependo absolutamente de ningunha subvención do Concello. Pero se eu teño unha asociación de veciños ou unha asociación cultural ou unha asociación deportiva que necesito para o desenvolvimento desa asociación a subvención que por lógica debe estar a disposición de todo o asociacionismo por parte do Concello, non podo decir absolutamente nada porque automáticamente esa axuda do Concello é denegada. O movimento asociativo de Vigo está totalmente amordazado. O alcalde non admite absolutamente unha soa crítica. Por exemplo, unha señora que non sei se era dun partido ou non era dun partido, do Benega non era, porque senón se hubiera dirixido a él en galego, pero era unha ciudadana, aunque fose de outro partido, ou de ningún partido, pero era unha ciudadana que simplemente lle estaba dicindo, polo que eu vin nun vídeo que anduvo por aí, que había un problema no pabellón do Berbés e que a ver se o arreglaba. Do PP tampouco era. Pero que ademais non era ningunha cousa do outro mundo, nin siquiera, bueno, pues, non sei, é que a mí me pareceu inaudito que fixera eso, pero eso é o que está a facer con todo, non se lle pode decir absolutamente nada. O calificativo de César venlle perfectamente, ao pelo, totalmente, porque realmente está actuando como un ditador. E a xente se ríe das súas gracias. E a xente non se dá conta que Vigo se está quedando sin ese espírito crítico necesario en toda a sociedade para que a sociedade non se convirta neso, nunha ditadura onde nadie pensa e todos dicen o mesmo. Despois está o tema do modelo que ten da cidade, esa despersonalización continua, esa falta de identificación con as características propias da cidade, no que fai en cultura, no que fai tamén na ornamentación, etc. É dicir, pode ser Vigo ou pode ser calquer outro sitio, porque nada do que se fai na cidade ten algo que ver con identificar a Vigo. Identificar a Vigo como cidade que se foi desenvolvendo a partir de unha industria conserveira, dunha industria do sector naval, de unha industria que foi fornecendo e facendo que aquela aldea pequena se convertira na grande cidade que hoxe, etc. Bueno, o da cultura xa non digo nada, pero a falta de responsabilidade e de empatía que ten o Concello de Vigo, polo tanto, o alcalde, con a cultura galega e o idioma, eso é algo inaudito que nunca pasou na cidade de Vigo desde a democracia. A falta de respeto, o desprezo que o alcalde ten por esta realidade cultural que ten que ver con Vigo, con Galicia, co seu idioma e co súa cultura. Bueno, aí desde a perspectiva periodística. Más que nada la perspectiva de ciudadano. También, efectivamente, vamos a ver, a mí me parece que un personaje de la potencia, digamos, y de la penetración en el estatus social del alcalde Abel Caballero es un personaje o es una figura que suscita controversia y que, evidentemente, esto actúa con luces y con sombras. Evidentemente, Xulio pues, ha destacado lo que a su juicio es una labor excelsa, pero a mí me parece que no es tan excelsa, ¿no? Y especialmente, yo baso esta pequeña crítica en tres cosas. Una de ellas es el excesivo protagonismo, que ahora ya lo ha referido, su excesiva intervención en todos los hechos de la ciudad y especialmente el planteamiento
del hecho cultural que el alcalde del que nunca se ha apeado. Es decir, yo creo que después de cubrir una serie de etapas en el desarrollo cultural en el que, bueno, pues las manifestaciones populares, etcétera, etcétera, eran muy importantes porque le daban un respaldo muy sólido, ¿no? Un respaldo popular muy sólido, era hora de haberse planteado otra cosa, es decir, haber pensado o haber desarrollado una estrategia en comunicación y en contacto con los diferentes agentes sociales y culturales de la ciudad para plantear otro tipo de cultura completamente distinto que hiciera de Vigo una ciudad homologable a otras muchas en el panorama español que tienen festivales de cine, que tienen salas de conciertos, que tienen orquesta sinfónica, que tienen banda municipal, que tienen, etcétera, etcétera. Es decir, Bilbao, Madrid, bueno, Madrid y Barcelona son hechos distintos, pero Valencia, Málaga, que se refería a Teruca. Eso no lo ha hecho nunca. Y ya no es hora de que lo haga. Es decir, a pesar de que yo creo que se le ha transmitido ese tipo de mensajes y se le han transmitido con cierta frecuencia, entre ellos yo mismo, de que tenía que replantearse el hecho cultural en la ciudad, no lo ha hecho. Bueno, Xulio, ¿tienes trabajo? Sí, Decías que ibas a anotar. En tempos de liderazgo, en tempos nos que o liderazgo parece que marca todas as políticas, eu creo que hai que recoñecer que o liderazgo en moitas ocasións pesa un pouquiño de máis. Felizmente o liderazgo de Abel Caballero, que é en efecto moi forte, tamén é un liderazgo democrático. Feliz para ti. Felizmente para ti. A lo mejor para otras personas. Eu creo que é feliz para a gran maioría dos cidadáns que sigue refrendando con un 60 e tantos %, casi o 70, de votos, algo absolutamente inusitado, algo que non sucede en ningunha cidade de Europa, nin siquiera algunhas pequenas chegan a esa solución, e que se mantén permanentemente. Recentemente houve unha enquisa na que de novo volve a decirse que os militantes de Eikido BNG, os militantes de aí do Partido Popular e o cidadán común que representa, que pretende representar o Río, pois din que están entusiasmados coa labor do goberno municipal. Eso é, o resaltan as enquisas e o resaltan as eleccións permanentemente e, ademais, con certo rigor técnico, non? Eu, evidentemente, podería coincidir en algúns temas, sobre todo no tema do eido cultural, pero eu quixera poñer algúns puntos que non se salientan o suficiente porque parece que non estamos orgullosos da nosa cidade en moitas cousas. Falaches, por exemplo, de orquestas sinfónicas. En efecto, non temos unha filarmónica como Santiago ou unha sinfónica como a Coruña, pagadas fundamentalmente pola Xunta de Galicia. Aquí temos que conformarnos con 3, 4 orquestas de nivel clásico de bastante calidade, non tan profesionales e non con esos salarios que teñen esos músicos, que fan unha chea de concertos nesta cidade que prácticamente non hai fin de semana que ou a Clásica de Vigo ou a 430 ou calquera delas teña algún concerto para os que siguen ese tema, siguen no Conservatorio, siguen no García Barbón e siguen moitos sitios. A cultura popular das corais, eu non me cansarei de salientalo, das corais e das bandas, é importantísimo, é outra sinal de identidade cultural de Vigo, importantísima, que ademais enraiza con algo que é de un nivel cultureta, entre comillas, desa gran cultura que parece que é a que están a defender, da música tradicional en Vigo. Vigo ten un conservatorio de música tradicional, ten unha orquesta que eu lle chamaría de música tradicional sinfónica, con cantareiras, que é algo tamén moi galego e moi importante a salientar, da que deberíamos estar orgullosos de Son de Seu, que é un exemplo absolutamente no mundo, en Europa e no mundo. Unha das millores orquestas de calidade que se poden salientar na música tradicional.
debe de haber 2 ou 3 no mundo do seu nivel de calidade. En efecto, ao mellor nos falta programas como Aremore, en efecto de grandes estrelas e tal, que eu creo que é algo polo que ten que incidir o alcalde, porque non iba a ser todo absolutamente perfecto. Non se pode ser a cidade de Galicia que invirte en obra pública máis que todas as demais cidades galegas. Das 5 cidades galegas, Pontevedra, Lugo, Ourense, Ferrol, A Coruña, Santiago, invirten menos en obra pública os seus concellos que a cidade de Vigo. Vigo invirte o doble que a cidade da Coruña. Eso, obviamente, casa pouco con decir o tema do mantemento, que en efecto lle toca cada certo tempo, o da pavimentación das rúas é algo que lle toca, está anunciado, porque evidentemente co tempo se van deteriorando, pero aí están. Casa pouco o que non se teña en conta o mantemento con ser a cidade máis limpa de España, recoñecida por casi todos os certámenes e a todas as valoracións. A outra cousa que me preocupa é o tema dos servizos sociais. Estou bastante canso de escoitar que é un problema grave nesta cidade. É a cidade coa maior inversión en servizos sociais de toda Galicia, con moito. Non só no tema de infraestructuras ou de obras a encargar dende o Concello, que, xa digo, supera as 5 cidades xuntas, sino que no presuposto de atención de servicios sociais é a máis grande. Eu non sei se ao mellor iso é o que fai que, en efecto, haxa unha grandísima demanda, que haxa colas, porque, en efecto, se atende a tanta xente, se fan tantos servicios sociais e tanta axuda á cidadanía, que é difícil ampliar as plantillas permanentemente. Eu poño en solfa eso de que os servicios sociais en Vigo están abandonados, de xeito algún. Teruca. Bueno, para matizar o último, non é as persoas que atenden, evidentemente a cidade máis grande de Galicia ten que atender máis usuarios que outras cidades. Si comparas o ratio de persoal da cidade da Coruña coa de Vigo, é un escándalo. Pero é un escándalo dende fai anos. Os servicios sociais é que a denuncia das traballadoras sociais... No próximo debate falamos dese ratio, traemos os números. Perfecto, pero bueno, Xulio, a nivel cultural é que decías un mar de bandas, un mar de corais, vale, perfecto, pero é que non temos ningún só evento exportable. É que este Observatorio da Cultura, sabes que destacaba... Marisquiño. No, perdón, sabes que Nadal. No, o Observatorio da Cultura... A xente absolutamente obxectivo destacaba, en primeiro lugar, o Emato Festival, organizado pola Diputación de Pontevedra, non por Abel Caballero. Destacaba o Festival Sin Sal, Xunta de Galicia, na illa de San Simón. E destacaba o Festival de Cans de Porriño. O sea, é que Porriño non ten a envergadura, é unha vila, non é unha cidade de 300.000 habitantes como Vigo. E nada máis. E non aparecen os concertos de Castrelos gratuitos. Non destacaba. Non aparece para nada. Como se valora esa lista? Os concertos hainos en todas as cidades, pero creo non ter que recordarte que hai festivales de renombre e que atraen moito público. Pois, hombre, en Portas, en Caldas, en Santiago, en Bueu, e que, quero decir, que levan anos de trayectoria e que xa teñen o tirón de que a xente ven para ese festival. Vigo non ten ningún, Vigo ten uns concertos das festas de Vigo, como teñen todas as vilas de Galicia. Pero, bueno, hai un tema que a mí me gustaría destacar, que é o tema máis importante, o problema máis importante da cidade, que é a vivenda. Efectivamente, os servicios sociais, como decías, Olalla, pero a vivenda que vai relacionada cos servicios sociais é o gran problema da cidade de Vigo. Que fixo Abel Caballero coa vivenda? Que hai dese mar de grúas que prometeu cando tomou posesión? Nada de nada. Toda a vivenda que hai nesta cidade en construción ven da man da Xunta de Galicia. Pero é que non só eso, é que non colabora, coa construción, é que non aporta terreos como fan outras cidades. Vimos outro día a Lores firmando co presidente da Xunta a cesión de terreos para a construción de vivenda. Eso non o veremos nesta cidade nunca.
porque aquí dáselle a espalda a todas as administracións, non só a Xunta de Galicia, que xa sabemos que é culpable de todo, hasta da morte de Manolete, xa o sabemos, todos os cidadáns, aquí decimos, a culpa é da Xunta de Galicia, o sea, reíndonos dese eslogan. Non só con ese, é que con ninguna administración. Mira, vou a por un exemplo, 27 vivendas en Esturáns, que puso como exemplo Abel Caballero. Estas 27 vivendas que se construen con fondos europeos que derivan ás comunidades autónomas, e a Comunidade Autónoma de Galicia, a Xunta esa tan mala, cedeullos a Vigo, dixo, construe ti o que queiras. Esas 27 vivendas, dudo moito que se vayan a construir. Non están iniciadas, e a subvención finaliza en xuño do ano que ven. Penso que vamos a perder hasta esa fundación, o sea, hasta esa subvención. O sea, que non construye nin con cartos propios, nin cos que lle poñen en bandexa. Temos que facer unha pausa publicitaria e continuamos neste Vigo Avante, analizando o balance de mandato de Abel Caballero.